Benvidos a esta sesión de pola tarde. Imos ter dúas intervencións ben diferentes. A primeira delas vai ser a cargo de Esperanza Mara, unha compañeira de aventuras musicais e unha amiga tamén, coincidimos en bastantes escenarios últimamente e é para min un placer inmenso poder presentala hoxe. Esperanza pertence a unha xeración de mulleres superformadas, é licenciada en canto lírico e violonchelo, ten un máster en canto e outro en investigación musical. E, ademais diso, non só investiga, senón que é unha divulgadora nata, como ides poder percibir na súa intervención. Fundou unha empresa que se chama Emanarte, que basicamente promove e divulga a música clásica en formatos diferentes e moi sorprendentes. Anímovos a visitar os proxectos que realiza Esperanza porque son verdadeiramente maravillosos. A outra intervención estará a cargo de Francisco Luengo, que, ademais de ser investigador e constructor luthier de instrumentos, ten unha longa traxectoria en interpretación de música antiga. Así que, sen máis, deixo-vos con eles e agardo que, ao final, vos agrade unha sorpresiña que nos teñen preparadas. Así que, moitas grazas. Asociamos sine qua non a Alfonso coas cantigas, non? Pero realmente fixo as partidas, que é unha compilación xurídica, fixo a crónica xeral, unha historia de España na época, a primeira historia de España existente, fixo libros do saber da astronomía, traduxo, non? Fixo o lapidario de pedras preciosas, e traducións de a Biblia, do Alcorán, do Kalima e Dima, etc. Como vedes, é unha persoa bastante ben completa. Ademais, deixounos ou chegou hasta nós códices que conteñen música que el compuxo, que el axudou, articulou, liderou para que estivese así compilado. Antes de máis, decirvos que cando accedemos á bibliografía, cando accedemos ao saber, podemos acceder a un montón de libros, non? E entre todos eses, pois, por exemplo, hai un libro que está bastante, como podedes ver, é bastante bonito, non? Bastante apetecible de edición, en donde nos fala das cantigas de Santa María do seguinte xeito. Desculpade que vou a decir en castelán. Se llama así a unha colección de 420 poemas líricos o narrativos, algunos bien largos, de aquí, escritos en gallego, ou diría eu galaico-portugués, que cuentan los milagros realizados por la Santísima Virgen y los santos. Non sei cales santos, de cales santos fala. Algunos en favor del rei. Pois os que non estaban en favor del rei non sei si terían a ben existir, non? Alfonso X el Sabio, que di 1252, por tanto non estaríamos no 800 aniversario, sino estaríamos no 799 aniversario, e naceu en 1252, rei de Castilla y León, que tanto contribuyó con sus escritos científicos o históricos al desarrollo de la prosa castellana, escribió él mismo, inspiró ciertos números de los mismos e hizo compilar el resto. Bueno, podríamos seguir relatando unha serie de, bueno, digamos, erros, etc. Co cal, aquí está xa a primeira cuestión, que é, cando nós somos intérpretes, nós accedemos a unha información. Nen sempre a información a que accedemos é correcta. Entón, podemos partir xa de unha falsa interpretación sen querelo, non? Isto pasa con todo na vida, non? Un pouco para que reflexionemos que acceder á información tamén é filtrar, é pensar, é reflexionar por un mesmo. Alfonso X tamén foi xove, así máis ou menos como a min. Bueno, eu legalmente xa non son xove, teño
32 xa pasei a etapa adulta, co cal Alfonso X tamén compuxo cantigas profanas. Compuxo un total de 39 cantigas de escarnio e maldicer, que, bueno, alguna vai a unha trovadora que eu profeso grande amor por ela, que se chama María la Valteira, a cal lle dedican moitas cantigas de escarnio e maldicer, e indica como era a súa personalidade na época, se tantos, digamos, trovadores adicaban o seu tempo a escribir, non? Ten unha cantiga de amigo e 4 de amor. Xa teño lido algún artigo de Las cantigas sexuales de Alfonso X, non? Que xa o título é como a prensa esta, xa vas a ver cales son, non? Pois son esas de amor, son bastante pouco, bueno, non moi erotizadas tampouco, E, bueno, eu quería saber se hai alguén entre o público que coñeza ou que pronuncie ben galaico-portugués. Quen coñece a lírica galaico-portuguesa e quere ler unha cantiga de Alfonso X en galaico-portugués? Non pasa nada, eu sigo aquí hasta que alguén se promulgue. Non pasa nada. En vez de salir a 6, podes intentalo ti. 162. De Alfonso X Sabio, unha cantiga de escarnio a maldicer. Perdón? 162. Que non vexo nada. Que non vexo nada. Ah, vale, pois... É que con esto, mira, o problema é que estou facendo todo. Non vexo nada. Non te preocupes. Non vexo nada. Se alguén ten unhas gafas un pouco máis fortes que as Eu creo miñas... que Rosa Negras podría ser a indicada, perfecta, que non ten óculos, é literata, emérita do noso... Non vexo moito aquí, vale. Vale, pois eu vou vos disculpade que, bueno, as miñas antoloxías galegas son bastante máis grosas que esta, e trouxen esta por practicidade. Pero vou a ler xa en castelán, se vos parece ben, por se non entendemos todo o galaico-portugués. Ou preferedes en galaico-portugués? Sí. Ah, vale. Ao Daián de Cález, o Deán, eu achei livros que lle levaban de aluguer. Eu que os traía, preguntei por eles, e respondeu-me ele: Señé, con estes livros que vos vedes dous, e con os outros que ele ten dos sous, fode el per eles quanto fode er quer. E aínda vos entendeu máis dizer: macar no leito moita se louver, por quanto eu dessa facenda sei, con os livros que ten non há muller, a que non faça que semellen grosos corvos e as sanguías babous, per força de foder, se xel quiser. Ca non há máis na arte de foder do que nos livros que el ten jaz. E el a tal sabor de os ler que nunca noite nen día alfaz, e sabe da arte do foder tamén, que con os seus livros de artes que el ten, fode las mouras cada vez que lle praz. E mas vos contarei de seu saber, que con os libros que el ten e faz, manda ante si todos traguer. E pois que fode per eles asaz, se muller axa que o demo ten, así a fode per arte e per sen, que saca dela o demo malvaz. E con todo iso aínda faz algúns livros que ten per boa fe, se axa muller que axa o mal deste fogo de San Marçal. E así a vai per foder encantar, que fodendo lle faz ben semellar que é geada ou neve non hai. O sea que o deán, para quitar o mal, pois tiña que foder, non? Senón non lle quitaba o mal. Bueno, este era Alfonso X o xove. Sí? Para que entendamos que todo é unha cuestión, o sea, todos
pasamos un proceso, e el tamén. En canto á música, é verdad que asociamos a Alfonso X a súa obra magna, por decirlo así, que serían as cantigas, non? Que dicía el da música? A música, como decía el, tes música el arte que enseña todas las maneras de los sones e las cuantías de los puntos. Os puntos son as virgas, o sea, a maneira, a linguaxe musical da época. Así como dixemos, a esta arte es carrera para aprender a acordar las voces e facer sonar os instrumentos. O sea, acordar as voces, afinar as voces e os instrumentos. Sabemos que había voces e instrumentos. Alegrías que deben reusar a las vegadas para tomar con norte en los pesares e en los cuidados. Por tanto, había unha propiedade terapéutica. Para Alfonso X Sabio, a música é para nós, non? Ao final, estamos ali lavando a louza e poñemos a música, ven sendo unha propiedade terapéutica, non? Podemos facer algo, evadirnos. Aliviar o estrés ao que está sometido o rei polas súas palabras. Que nos deixou Alfonso X? Pois deixounos 420 cantigas en galaico-portugués, creadas seguramente por etapas. Hai un círculo de responsables reducido na redacción das propias cantigas. Por qué? Porque hai unha coherencia de estilo. É verdad que se lle atribúe moitas veces a Aires Nunes a composición de moitas delas, ou bueno, non vou entrar en controversias musicolóxicas hoxe. Onde están? Pois están na Biblioteca Nacional, o Códice que ven de Toledo, que son as 100 primeiras, máis un apéndice que ten. Na Biblioteca do Escorial, que sería un corpus de 416, no cal 9 están repetidas, e hai dous tomos, que un está no Escorial, a primeira parte, que están 200 cantigas, e outras están en Florencia, e ese está incompleto, non ten as outras 200 que faltan. Para poñernos un pouco no mapa, eu sei que todos sabemos, probablemente aquí na sala haxa xente que sepa de música máis que a min ou que saiba sobre Alfonso X, pero un pouco para entender desde a raíz que a música en toda a historia da música se divide en sacra e profana. Dentro do que é a música sacra, nós temos a música litúrxica ou aquela que se fai na iglesia, na misa, etc., ou paralitúrxica, aquela que non se fai dentro do oficio da misa. Por tanto, este repertorio sería música sacra paralitúrxica. Estamos de acordo? Vale. Cal é a cantiga máis coñecida de Alfonso X Sabio? Santa María Estrela. Home, non? Todo o mundo coñece esta cantiga? Quen non coñece Santa María Estrela do Día? Nadie vai a levantar a man e decir eu son... Vale. Dou por presuposto que é unha cantiga popular. Se todo o povo a coñece, é unha cantiga popular, ou non? Sí, non? Claro. Como entra a música sacra no pópulo? Como sale do pópulo ao sacro? Estas viaxes existiron sempre. E, para min, a cantiga C e a Santa María Estrela do Día é, sen dúbida, unha cantiga popular. Unha acepción máis complexa do que hoxe entendemos por popular. Cando vamos a interpretar, temos unha cuestión fundamental, que é cal é o estilo? E que entendemos por estilo? Quen se aventura a dicirme que é un estilo? Eu aquí sei que hai moitos músicos, musicólogos, e todo o mundo non ten trampa nin cartón, Que é un estilo? É unha maneira, non? Eu, en canto intérprete, podo facelo á maneira de Francisco Luengo ou á maneira de Carlos Villanueva. Ou podo ter un ego tan grande que non soia máis que facelo á miña maneira. Non? Pero ao final é unha serie de gafas de sol ou de gafas de óculos
que ti vas encontrando na vida, con cada encontro, como dicía el, cada experiencia, che dá unha maneira, un ollar de ver esa música de outra maneira. Claro que, digamos, hoxe en día xa existe unha interpretación históricamente inspirada, informada, non me vou meter tampouco con iso, non? Para min é inspirada, pero informada, é dicir, eu vou aos manuscritos, sei o que se facía na altura, ou intento saber, dentro do que nos chegou, como se faría na altura, ca miña ollada do século XXI, e intento acercarme a eles, non? Entón, aprendo unhas regras da época. Ou, caso contrario, outro estilo. Pois teño que gravar con Rodrigo Romaní, que está no mundo do folk, un fermoso disco no que tamén participa a Xulia Feixóo, a miña compañeira estrela, que se non vos gustan as percusións, xa sabedes. A ela, ela é a culpable. En donde, claro, o corte, digamos que é máis folk, entre comillas, máis moderno, máis incluso con armonías de jazz ou algo así. Sin embargo, é posible facer. Collos óculos de Rodrigo Romaní, como que é Rodrigo? Entón, é unha cuestión para min de adecuación, de contextualizarme, de adaptarme. Non é o mesmo, eu tuve esta é unha cuestión xa casi máis filosófica e psicolóxica do que puramente non psicolóxica, pero eu tuve moitos problemas de dicotomía, son chelista, agora son cantante, agora que son, non? Entón, bueno, ao final, que vou facer aquí? Vou a facer música con esta persona. Como esta persona ve a música? Eu vexo así, facemos un compendio, un equilibrio, e facemos música. Me estou explicando? Na época, un pouco para falar da interpretación históricamente informada ou inspirada, existía a solmización. A maneira de ver na época a linguaxe musical era por hexacordes. Non existía do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Existía ut, re, mi, fa, sol, la. E cando non chegaba, facíamos unha mutatio, cambiábamos de hexacorde. Si cambiábamos no fa, ese fa volvíase ut, e por tanto teño si bemol. Ut, re, mi, fa, si bemol. Demasiada información. Si vou ao hexacorde natural e cambio o durum, que é o que empeza en sol, ut, re, mi, fa, e no sol sería ut, sol, re, mi, fa. E xa teño escala. Agora síntome un pouco alien, pero non sei se alguén entendeu o que quixen explicar. Esa era a maneira da linguaxe musical da época. O ut era unha sílaba, unha nota calma. Ut, re, un pouco máis, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, ut. Entón xa tiñan as dinámicas. Porque nos tratados está así. Esta é a maneira de interpretar, co cual non necesitaban poñer pianos e fortes. Eles xa sabían que significaba todo isto. Me explico? Vale. Isto é o que vos estou contando eu. O hexacorde natural, o hexacorde molum e o hexacorde durum, soft and hard. Entón, partindo do hit, porque sabedes, hai dous grandes hits de música sacra paralitúrxica. Un é a Santa María Estrela do Día e a outra é o Aleluia de Cohen. É a música sacra paralitúrxica máis feita na historia da música. Prométolo, Isto é estadístico, isto é eu dixen, vou ao Consello de Cultura, non vou a dicir unha cousa que non é. Vou ali os datos e miro, non? Un Spotify, miro todo, que é o que se fai máis, non? Entón sería la, sol, fa, mi, fa, sol, la, re, la, sol,
Así sería probablemente si poño as gafas de hai 800 anos, esas de vintage. Sí? Sería máis ou menos así, como eu penso despois de, xa vos digo, facer un estudo un pouco aprofundado, vamos a chamar así. E xa vos estou cantando porque seguramente teñades todos aquí, pero non é o manuscrito de Santa María, non é, pero sí que é unha cantiga de Santa María. Isto todo está aquí, pero non como estaba baixo a óptica dos nosos días. Entón, claro, nós temos virgas, temos puntos, temos porretos, temos clivis, e todo é unha maneira, se o facemos na maneira libre, de interpretar tamén a duración do ritmo. Entón, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, ut. Me explico? Hai tamén unha cuestión de ritmo de se un puntum dura máis que ao mellor un clivis ou un porretus. Isto me está contando. Pero sí, existe isto. Todo isto é unha problemática que o intérprete ten que lidar cando quere facer cantigas de Santa María. Entón, edicións hai moitas, moitísimas. Claro, unha edición é pasar polos óculos de outra persoa. É outra persoa que pensou por nós, fíxonos ese favor, e chega a nós convertido así. Será verdade ou mentira? Non hai verdades nin mentiras tampouco na arte, non? Pero sí que é verdade que delegamos esa responsabilidade noutra persoa, en canto intérpretes, porque xa temos bastante que facer en canto intérpretes, non? Pero, bueno, hai intérpretes un pouco máis curiosos que se volven intérpretes musicólogos, como, por exemplo, Alejo ou Xulia ou outros máis, non? Hai edicións de todo tipo. As máis bonitas son as que están preparadas para os nenos do cole, que teñen colores, as notas, esas son as preciosísimas e que se parecían tamén a, sabes, que as miniaturas, poñenlle letras, bueno, maravillosas. Esas son as que eu encontrei máis interesantes. A cuestión é que hoxe poderedes ver como isto que eu digo, de que é un hit, é verdade, porque non me puden resistir a non mostrarvos que o que eu vos digo é verdade relativamente, non é a miña verdade, non? Entón vamos poñer unha das versións que vos teño preparadas para hoxe. Non sei se se pode ver o vídeo mellor. Por qué? Porque aquí vese toda a cantiga. Veredes, podedes ir seguindo no vídeo o manuscrito. Unha especie de preludio moi típico, non? Para dar o tono. Instrumento de percusión permitido, noble, que podía entrar. Un bordón. Agora xa un poquinho ao meu gusto xa máis moderno. Esta percusión non sei eu se existiría realmente nas cantigas de Santa María. Solista, estamos na estrofa, que alterna co coro.
voso oído moderno alterado polos 800 anos que nos separan. Gústavos? Sí. Unha versión gústavos ou non? Sí, non? Moi... Como, que calificativos tería? Como é? Para todos os públicos. Sería unha boa opción, sí. Que aí xa entramos na problemática de como é a industria da música e que tes que facer para posicionarte nesa industria, que xa daría para outra ponencia, pero non a vamos a abrir aquí. Pero si é verdad, non? Ao mellor facendo isto nun estilo máis, digamos, históricamente inspirado, ao mellor non é para todos os públicos, non? Unha outra reflexión. A seguinte versión que vos quería mostrar ilustra a realidade de un pouco de Carlos Villanueva e miña, que eu traballei tamén cos coros bastante. Ilustra unha realidade que hai xente que se motiva por isto, que se xunta, que ensaya, que, o sea, para chegar a isto. Que digamos que é isto profesionalizado. Un exemplo, ilustrar palabras que dixo Cataluña. A versión profesional. Que sea históricamente inspirada e informada, que está dentro do noso, digamos, do noso saber, é a versión de Jordi Savall. Santa María, estrella dormida, muéstranos vida, pena de ser nos guía. Santa María, estrella
considerades? A segunda? Cada un ten as súas preferencias, certo? Por eso caben todas as interpretacións. Por eso un viste de negro, outro de azul, outro de amarelo. Todo é, o sea, vivimos nun mundo onde xa non hai fronteiras. Xa todo é experimentable. Claro, non é o mismo España que Portugal. Non nos mintamos, non? Pero realmente eu podo pasar de España a Portugal facilmente. Pois eu creo que o legado máis importante que fixo Alfonso X Sabio é en un contexto como este. Pero non era este exactamente, este é o legado que fixo en Galicia. Ponme estas dúas. Esta de aquí. Esta. Vale. Dos vídeos que máis encontro na rede son estes. A profe de música enseñándolle aos seus alumnos como se toca na flauta Santa María de Rodríguez. Algún dos presentes aquí estudou Santa María na flauta? Non digo mentiras. Vale, a seguinte. Prométovos que a única versión de cabo a rabo que encontrei afinada con dúas flautas é esta. Alucinei, Non hai variantes secretos, xa a coñecen. Dúas flautas, non tres. Que o normal é que tres empaten, pero dúas flautas. Prométovos que está afinado en ritmo. Vamos, quixen casi escribirlle a profesora. Vale, siguiente. Sí. Eu fixen algo así nun instituto este ano, confeso. Utilicei... Pobra, hai unha igrexa de Santa María do Xobre, utilicei como pretexto que era o 800 aniversario de Alfonso X Sabio e íbamos a gravar, xa que estábamos en pandemia, íbamos sola á igrexa e conquistei, enténdanme ben, o cura e deixou unhas chaves da iglesia e gravábamos e fixemos todo unha montaxe de alumiñando o patrimonio sobre Santa María, bueno, os profesor de historia, profesor de lingua, etcétera, etcétera, non? Para min, o legado que máis pegada ten é nun contexto pedagóxico, sin dúbida. É onde máis se interpreta este tipo de cantigas. Que legado hai, pois, na Galicia? Probablemente un dos intérpretes que máis fai estas cantigas sexa este. Sabedes quen é? Non fai falta que o presente, non? Probablemente é o intérprete galego que máis fai ou que máis fixo ao largo do mundo. Non sei se me explico. Por mostraros un pouco o resultado sonoro de O Uniforme Movimento Divino, que é un proxecto de recuperación dos instrumentos do Pórtico de San Martiño, donde Rodrigo fixo un disco no que o prefacio a cargos de Carlos Villanueva e o prólogo,
E por mostrarvos un pouco que sale de mirar polos ollos de Rodrigo Romaní. Esas son eu. Cantaría un sí, eu sola? Creo que no. Pero eu aí fago a versión do maestro que me está dirigindo, ¿sí? Nos vamos a facer a nosa versión hoxe aquí. Claro, solo fan falta voces. Solo fan falta voces e alguén que reparta unha partitura maravillosa para ter a letra, que a música xa sabedes. Pero dunha edición que ainda por encima lle falta un verso, para que vexades, non? Para que vexades que tipo de edición se hai, pero que as letras son bastante así que semellan antigas. Entón, a idea é a seguinte. Vamos a facer todos o retrouso a modo de pueblo, de populum, e quen queira facer comigo a estrofa é libre de facela. É libre de facela. Pero, basicamente, sería la Santa María estrelado día. Solo eso todos. Santa María estrelado día. Seguimos? Móstranos guía, pero Deus et nos guía. Vale, para aqueles que non a sepan e non queiran cantar moito fan Santa María estrelado día, móstranos vía, pero Deus et nos guía. Me vale igual. Quen quere probar a non cantar a melodía, que non a teña moi clara, que o faga comigo. Aí estamos. Santa María estrelado día, móstranos vía, pero Deus et nos guía. Xa temos un bordón. Xa podedes cantar, prometo, podedes facer isto de forma profesional. Só hai que entrar cando hai que entrar e nada máis. Sí? Entón, chegaron ou non? Sí? Vale. A Rosa tamén, a Rosa tamén que cantar. Rosa das rosas e flor das flores, tamén cantar. Esta Rosa das flores. Dona das donas, señoras das señoras. Entón, estades? Vale. Incluso, se queredes manter o ritmo, podemos facer un ritmo de pavana. Santa María estrelado di... Para manter o pulso todos. Pero eu confío no vosso pulso interno. Creo. Chámame esperanza, sabedes? O sea, ten que haber luz neste mundo. Entón, Santa María... Estamos? 3 e... Santa María estrelado día, móstranos vía, pero Deus et nos guía. Cabir facelos cerrados, que perder foran per pecados, mas per te son perdoados da ousadia que lles fazia facer follia, mas que non deveria. Santa María estrelado día, mos
nos guía a mostrarnos debes carreira por ganar en toda maneira así por luz verdadeira que tu darnos podes enllera ca Deus a ti outorgaría esta querría por ti daría Santa María estrela do día mostranos vía per a Deus et nos guía guiar ben nos todo teu siso mais carren per a paraíso o Deus ten sempre goi e riso por aquele quiso e pra ser mia se te prazia que fosse a mia alma en tal compañía Santa María estrela do día mostranos vía per a Deus et nos guía. Já temos a nossa versão. Bueno, para despois de comer non está mal, non? Porque senón... Somos buenísimos, ¿eh? Xa temos aquí un... así como nace, as festas son isto. Conclusión. Para mí, é que quería deixar tamén un pequeno espazo de preguntas, que non vai ser moitísimo, pero para min, Afonso deixou un acervo enorme. Pero un acervo enorme que sigue vivo a través da historia, a través do tempo, e que ten 1000 caras, 1000 formas posibles. Ten un incalculable valor. Só lo sabemos cando, por exemplo, o electricista leva para a súa casa o Códice Calistino, e aí dámonos conta de canto valen as cousas, non? Pero ten un incalculable valor. O sea, no amplo sentido. E, por tanto, pervive nos nosos días de moi diversas formas. Eu, bueno, só quero darvos as grazas por participar comigo e, bueno, humildemente darvos a miña visión do que é cantar e compartir, cantar a Afonso X. Democrática e argumentada e académica e teño unha versión práctica cal queres? Non cantaría as cantigas así porque me canso máis cantando Santa María estrela do día ou que sea que cantando como canto despois penso que non há sempre este mundo profano e sacro sempre hubo unha barrera, realmente había unha fronteira, sabes o que che quero dicir? É dicir, sempre quixeron diferenciarse. Creo que é verdad que hai sempre idas e vidas, que hai influencias, sabes? Cando escoitas a Mar Aranda ou cando escoitas ves que realmente funciona, non? Pero tamén creo que se a música polifónica renacentista e todo iso segueu cunha maneira de proxectar a voz ben diferente, me explico? Creo que podría haber tamén esa pequena distinción na altura de esta é máis profana, esta é máis sacra. Non sei se me estou explicando. Pero é unha cousa máis
suxeitiva, miña. Sabes o que che quero dicir? Dime, dime. Pode ser, pero existe, o prexuízo existe. O prexuízo que existe hoxe e antes non existía ou que existeu sempre over the time? Pero crees que é da agora ou que tamén existeu antes? Ou esta herencia naceu no barroco? Claro, quen sabe? Eu, na miña versión práctica, che digo, a min é máis fácil cantar así, me canso menos e volvo a facer o concerto outra vez. Me canso máis como que a pandereteira. Técnicamente, exige, porque vas co teu registro de peito, normalmente, ou non, pero entonces iso cansa máis, vocalmente, físicamente. Entón, fago tamén porque ao final, cando eu toco unha viola, a cantidade de son que sale dese instrumento non é como dunha pandereta. Se eu me acompaño cunha pandereta, sona máis, canto máis. Se eu me acompaño cunha viola, sona menos, canto menos. E esa maneira de cantar menos me leva naturalmente a cantar así con esa proxección. Que preguntas difíciles, Xulia, por favor. É que me tiña ben montada esta...
eu son viola gambista, eu toco instrumentos, a miña formación é a viola de gamba, é un instrumento que aparece aproximadamente no século XV, alcanza hasta o século XIX, é a época, digamos, de ouro, a época do esplendor é o final do século XVII, XVIII. Eu estou máis metido no mundo do Renacimento e do Barroco pola miña formación. Pero, por circunstancias da vida, precisamente por entrar en algún momento da miña vida no grupo que dirixía Carlos Villanueva, que foi o grupo universitario de cámara, metíme de cheo na interpretación da música antigua, foi a vía na que eu entrei, e teño que estar sempre agradecido a Carlos por darme esta oportunidade, que realmente me cambiou a vida, e a partir de aí fixen, digamos, dando diferentes camiños, cheguei á construcción de instrumentos, isto foi un complemento para min importantísimo da miña actividade como intérprete. Debo aclarar que estes instrumentos que están aquí son feitos por mí, participei en diversos tamén traballos de investigación, aquel famoso dirixido por o padre López Calo e por Carlos Villanueva, que foi o dos instrumentos do pórtico da Fundación Barrié, pero tamén no proxecto Xelmírez que organizou, que estaba baixo a dirección de Luciano Pérez, que tamén está aquí, organizado pola Diputación de Lugo, tamén creo que foi no ano 95, non? Foi aquel outro, non? Mais ou menos. 93, sí. A partir de aí xa é cando eu xa me meto tamén no mundo de interpretación do medieval. E me empeza a interesar realmente baixo os mesmos parámetros que me interesaba a interpretación da viola de gamba. É dicir, a música do pasado, digamos, a música que se tocaba na corte de Versalles de Luís XIV, nos anos 70 se tocaba, pero se pensaba que non íbamos a ver como se interpretaba o famoso tema do estilo. Como é o estilo, como soa? Hai que ter en conta que temos que pensar que o estilo é o que fai Camarón de la Isla cando canta en flamenco. Si non houbera grabacións de Camarón de la Isla e dentro de 200 anos alguén quixera reproducir como sonaba o flamenco do siglo XX e non houbera grabacións, a partir de partituras seguro que é imposible chegar a esa interpretación. Ese é o estilo, é a maneira de facelo. Eu creo tamén que unha idea que está nos que nos dedicamos á interpretación da música antigua, o que chamamos interpretación históricamente informada, é que a música é fundamentalmente estilo. A música é estilo e o demais é a forma de poñer ese estilo sobre un papel. Como chegamos a facer isto? Bueno, nos anos 70, 80, eu empecé no 80 a estudiar, pensábase que nunca realmente chegaríamos a saber como tocaban os viologambistas de Luís XIV. Isto cambiou moito. Hoxe en día podemos decir que 30 anos despois, 35 anos despois, unha lexión de intérpretes, musicólogos, constructores de instrumentos que seriamente abordaron a cuestión, non un nin dous, unha lexión deles, en todo o mundo. Hoxe en día, calquera interpretación dunha ópera de Lully ou de Marais que ao escoitar a Luís XIV posiblemente lle sonaría un pouco raro, pero a reconocería. Reconocería que eso é música do seu palacio. Isto é importante, quer decir que estamos no estilo. Eu creo que hoxe en día podemos decirlo deste tipo de música, non de outros tipos de música. É dicir, non sabemos como sonaba exactamente Vivaldi, non sabemos como sonaba Monteverdi, e se vamos para atrás, non sabemos como sonaba Palestrina, se vamos para atrás, e claro, non sabemos como sonaba Alfonso X. Pero, decía Carlos, é imposible, non o sabremos nunca. É verdad, non o sabremos nunca. Pero eu non me aseguro de que pasará dentro de 100 anos. Non sabemos que descobertas poden facerse, non sabemos realmente onde se pode chegar. Dentro do meu punto de vista como intérprete, que pretende realmente seguir unha liña de verdade, tratar de facer a música e ouvir o mesmo que ouvía Alfonso X, ese é a miña intención. Seguramente non o conseguirei nunca, pero é o que eu intento. É o que move, é o motor que move todo o meu traballo. Tamén nos instrumentos. Está íntimamente ligado, no meu caso, o feito de facer instrumentos auténticos e de enfrentarme a eles así como son, sin mellorar nada, sin ter en conta en absoluto a atención do músico ou do intérprete.
Eu son intérprete, hai outros intérpretes, pero non lles vou facilitar as cousas aos intérpretes. Eu voulles dar o instrumento como penso que é e que se peleen con ele, e que cheguen as conclusións que se podan chegar con ele. Creo que é o único camiño, é o camiño que funcionou ben ca música que decía, ca música barroca francesa. Os instrumentos neste mundo que estamos tan desinformados de como estaban as cousas, aínda temos uns mestres, os mestres son os instrumentos, cos seus virtudes, os seus defectos, pero nos poden axudar moitísimo a entender que é o que esperaba un xoglar deles, que é o que esperaba un rei que tiña ese xoglar así contratado na súa corte. Como chegamos a todo isto? Vamos a ver. Gracias. Hai maneiras de, naturalmente, enfrentarse a partitura, non? Isto como se cambia, así? Na flecha. Cal delas? Arriba. Non cambia. Cambia, si Espera. Estaba no... Aí estamos. Como é o problema fundamental que temos os intérpretes de hoxendía para facer esta música? O problema fundamental é que non somos xoglares. O problema fundamental é que pasaba na corte de Alfonso X. Que sucedía, eu que sei, nos Reales Alcázares de Sevilla, cando interpretaban unha cantiga, cando os xoglares se poñen en marcha, non? E o tema fundamental é ese, como enfrentarse a eso, como vamos a ir. Como facemos a música hoxendía, como se facía antes? Hoxendía temos os concertos, o formato concerto. Un concerto sale un músico, ten un público, é un público anónimo, totalmente, un público que non coñece de nada, e se senta, saluda e toca un repertorio, normalmente sin falar e sin decir nada, e te costa ao final, a intervención que ten a xente a aplaudir, moi respetuosamente estaban ali. Como funciona un xoglar da corte de Alfonso X? Primeiro, el chega para un público como moito a xente que está hoxe aquí. Normalmente menos xente, 30, 40 persoas que están ali. Todos son membros da corte. Alfonso X, condes, baróns, de todo ten ali, non? E o xoglar ten que saber exactamente quen é cada un deles. Como se debe dirixir ao rei, como se ten que dirixir ao conde, como ten que dirixirse a cada unha das mulleres e que hai alguna ali presente que este escoitando. Eso xa cambia totalmente o punto de vista tanto do que escoita como do que interpreta. É dicir, o público non é en absoluto anónimo, é un público perfectamente coñecido e ele é o último do escalafón, é o que está ali, o máis humilde de todos. No caso do trovador, que pode ser o que cante en lugar de o xoglar, estamos en 3/4 partes do mesmo, será alguén un pouco máis de unha un pouco máis nobre, pero xa non é mesmo. Como podemos nosotros entonces facer que esa familiaridade, ese trato que se coñece, porque o xoglar é coñecido, non é un tipo anónimo que chega un día nun avión, dá o concerto e marcha, non, o xoglar traballa ali, é un músico asalariado que está ali e todos saben quen é. Se é bon, a todos lles gusta. É unha relación totalmente diferente da que hoxe en día temos cos intérpretes. É outro mundo, estamos en outro mundo, estamos en outra cultura, estamos no terceiro mundo, dentro dese punto de vista. Eu tive unha experiencia en Bruselas hai anos, acompañado precisamente dun home que mencionou Carlos antes, Claude Flogel, un intérprete de zanfona, levoume a unha festa africana en Bruselas, unha festa dun barrio que os habitantes de ali eran todos inmigrantes de Burkina Faso. E iban a facer unha festa e traían unha xograresa de Burkina Faso. Era unha muller que iba a contar historias. Iba a facer como cantares de sexta, máis ou menos, unha equivalencia. Chegou esta muller, eu a vi dende o primeiro momento, chegou en avión, foi a este barrio de Burkina Faso, a recibiron os da Asociación Cultural que traballaban ali, e preguntaronlle, bueno, ela sentouse allí, bueno, quen hai aquí? Quen está aquí? E dixeron, pois está da familia tal, non sei os nomes, evidentemente, non? Vale. Ela tomaba. E quen máis? Bueno, pois tamén a familia tal. Ela facía así, vale. Foi tomando nota de quen era o público.
aprendeu todo isto. Cando chegou a festa pola noite, que duraba toda a noite, ela empezou a narrar as historias da xente que estaba ali. Empezou a decir: eu veño de Burkina Faso e a ti te coñezo. E señalou a un que era o xefe do clan X, que estaba ali, e dixo: e sei quen eres ti, e sei que eres un pobre emigrante aquí, pero o teu pai foi un home importante, e o teu avó foi un home máis importante. Empezou a contar as historias da aldea de onde ese home era, e de repente toda esa familia parece que creceron 2 metros, toda a familia, era impresionante. E logo pasou a outro e dice: ti que estás aquí sentado ahora, o teu ancestro fixo... Empezou a contar, e contaba, claro, non podía seguir porque estaba todo no idioma que non era imposible. A mí me introducían un pouco, un pouquiño de nada do principio. Eu vim un xoglar en acción. Claro, o poder, a potencia desta xograresa é que movía totalmente aquel barrio. Aquel barrio choraba, aquel barrio reía, era impresionante, cambiaballe esa vida de ser esas persoas perdidas, pobres, ali metidas, de repente crecían, eran alguén importante, eran alguén que tiña unha significación. Este é o poder do xogar. Eu dime conta de que isto non é o punto de vista que nos temos hoxe en día, como un simple intérprete, unha especie de intercambio comercial, de que ti cobras e tal. Ali había un intercambio comercial, pero funcionaba de outra maneira totalmente distinto, e o feito artístico era totalmente distinto, enfocado dun xeito que eu nunca pensara hasta ese momento. Entón, cando empecé a facer isto, empecé a reflexionar sobre como era unha corte medieval, en concreto, unha corte como de Alfonso X, que é moi diferente de outras cortes, e tratar de pensar como podo reproducir todo isto. Xa non é o problema da música, xa é o problema do contexto. Como reproduzco este contexto? Como se fai o Festival do Cante de Jerez donde vai actuar Camarón e o delirio absoluto dende unha semana antes? O sea, como se fai eso? Como pode ser? Esa entrega total dunha xente que está totalmente inmersa nunha cultura e que o viven dunha forma moi epidérmica, é moito menos intelectual. Isto está moi afastado de todo o que facemos hoxe en día. Estamos ahora mesmo nunha sociedade, digamos, un tanto decadente e con algúns problemas. Entón, o primeiro foi tratar de cambiar isto, e como? Bueno, analizando o que iba a facer. Que é o primeiro que vou facer? Pois é a música. E a música que? Si se trata, por motivos obvios, eu metíme no mundo da... Ui, que aquí non vexo nada do que hai. Non, que non vexo ninguna das... Bueno, eu trataba de ver as diapositivas, pero non sei como se veron. Sí, pero necesitaba ver o conxunto. No meu ordenador funciona así. Bueno, vou pasando diapositivas, teño moitas, demasiadas. Isto todo, por qué? Bueno, a primeira pregunta que quería facer é realmente por que se fai esta música, non? O sea, por que facemos a música medieval? Facemos a música medieval porque hai moita, porque está aí, porque os medievales dabanlle moita importancia á música. Por qué? Porque está por todas partes, nos restos medievales que nos quedan. Están nas iglesias, están nos manuscritos, están nas partituras, está en todos lados. En Galicia en concreto está por todas partes. Parece que os medievales gustalles especialmente representar os instrumentos musicais, por eso identificamos que son músicos, senón non saberíamos que son músicos, son emblemas os instrumentos. Entón, a primeira pregunta é esa, basicamente é porque está aí, é porque realmente os medievais consideraban que era algo moi importante no seu mundo e gustaballes, tiñan ese gusto enciclopédico por mostrarnos moitísimos instrumentos. Todos estos é a superabundancia dos instrumentos do Códice dos Músicos de Alfonso X, e temos un repertorio inabarcable. Como facía eu? Por que me meto en isto? Como o interpreto? Bueno, as cantigas, por que? Son un tópico, como ti ben dices, pero que pasa cas cantigas? Unha, eu son un intérprete nacido aquí, eu coñezo o idioma, máis ou menos, porque logo tiven que aprender a pronuncia do galego medieval, pero de entrada xa tes unha cercanía que non tería, por exemplo, no occitano, non? Isto xa me complica un pouco as cousas.
Pero co galego teño un punto de partida para facelo. Todos os problemas de transcripción que xa dos que falou Carlos son clarísimos, non? As cantigas están feitas con unha estrutura, unha notación que non é mensural, pero que pretende ser mensural, é unha cousa confusa, é algo que realmente nos invita a buscar esa mensurabilidade, a encontrar unha medida que sea lógica, pero non a tes, non é evidente. Hai varias opcións cando te enfrentas a isto, non? Como podes facer? Bueno, esta opción, esta dos que din, non, isto é ritmo libre, sin acompañamento, tiramos de frente. Eu personalmente considero que é a versión do vago, esa, porque é a versión do que di, bueno, ante un problema, pois non vou a complicar ninguna solución. Vou pasando diapositivas así ao loco, mostrando os poucos instrumentos medievais. Está aquí a totalidade dos instrumentos medievais que conservamos. Estades vendo neste momento. Por outro lado, temos a información que nos ofrecen as propias cantigas en as miniaturas e moitos outros dibuixos que tenemos medievais, onde vemos grupos de músicas, grupos de xoglares, e non un xoglar nada máis, como este é o caso, que é a representación da cantiga do xoglar que é fusilado, que é roubado, pero temos grupos sempre presentes xuntos. Tamén temos grupos que están interpretando a música, temos grupos co rei sabio presente, e onde están os cantores están tamén os intérpretes de instrumentos. Isto é a pista para decir, bueno, dentro do libro das cantigas, si é simbólico o feito de que haxa intérpretes de instrumentos musicais, así como hai cantores, está o propio rei, se supone que dictando ou compañendo, aquí temos a clave de todo. A simboloxía é unha cousa, pero o que é importante é que para eles non había tanta diferencia entre esa simboloxía e a realidade. É dicir, o que é simbólico é por un motivo, non? Si a arpa é triangular, eso ten un motivo. Se o organistrum que está aquí ten 3 cordas que sonan cunha roda que nunca corta o sonido, e que é un sonido infinito, e ten 3 cordas que sonan cada unha diferente, e sin embargo as 3, a pesar de ser diferentes, sonan ben xuntas, eso é porque é Dios que nos permite facer isto. É un símbolo da Trinidade, vale, son 3, pero que sonan como un, vale. Que pasa? Que, sin embargo, se utiliza, é dicir, o organistrum está aí, as 3 cordas están aí sonando dispersas. Si a arpa é de forma triangular, bueno, é a necesidade da arpa, tamén un símbolo, tamén é de novo a Trinidade. A letra delta, bueno, hai un montón de... Para o mundo medieval non se pode apartar o símbolo da realidade, forman parte do mesmo, están conxugadas totalmente e se utilizan. Que é un símbolo os personaxes que están acompañando o rei sabio, vale, ese símbolo seguramente estaba funcionando na realidade ali, pois probablemente acogido, estaba todos os días. Logo, por lo tanto, eu pensaba facer cantigas con instrumentos, facer cantigas con xoglares que están tocando. Eso xa é unha maneira de empezar. Logo, que é o tema do que vamos a tratar? Vamos a tratar de cantigas. As cantigas que son historias. Son historias que contan milagros da Virxe. En concreto, é unha temática moi específica, non? Salvo unhas que son de lor, que é simplemente unha louvanza a Virxe. Pero as que contan milagres son historias. E que pasa cos milagres que contan da Virxe? Bueno, pois, estos milagres, a xente que non os coñece, pois, podenlle parecer moi piadosos, historias de bondade. Aquí temos moito problema cas historias religiosas, porque actualmente as historias que nos contaron de nenos de tipo religioso son todas moi blandiñas, todas son de historias de curas, todo é bom, prácticamente. Non era a situación da Iglesia na Edade Media, que era unha Iglesia moi forte, moi militante, triunfadora, que non tiña complexos, e que iba a facer cruzadas sin ningún recato, iba a conquistar territorios sin ningún recato. Estas historias que conta Afonso X teñen que entenderse. Cal é o tema
primeiro que temos que ver, a pronuncia do texto. A xente ten que entender os textos, eso é fundamental. É máis importante que a música este ben interpretada ou que este ben entonada. O primeiro é a historia ten que entenderse. A pronuncia é moi importante logo, por qué? Porque leva consigo a correcta acentuación e leva consigo a prosodia. Este é un dos problemas que teñen moitas das interpretacións de aqueles que non son galegos, salvo xente verdadeiramente especializada que son aprender o galego medieval, realmente é que pode que a pronunciación este máis ou menos axeitada, pero o que é a prosodia é un desastre, non? E, en cambio, nós sabemos como se din as frases. E o galego é unha lengua un pouco particular nesto, temos unha forma de decir as cousas moi característica. Todo isto está nas cantigas das Fosas, dimos esta característica. E de feito, cando facemos isto en Galicia, cunha pronunciación correcta e cuidada, a xente entende normalmente as cantigas. Son ellos un pouco extraños, pero entenden o que está sucedendo. Non son alleos ao galego medieval, non son totalmente alleos, pero a pronuncia ten que ser boa. Que pasa en lugares, por exemplo, na miña experiencia, en lugares onde fora de Galicia, onde a xente non vai entender, evidentemente, o que se di? Hai que buscar unha solución. A solución que eu atopei no meu momento co grupo Malandanza que dirixo foi meter a un narrador, neste caso unha narradora que era unha das cantantes e que a súa profesión ademais contar contos. Que facía? Contar a cantiga. En primeiro lugar, contaba a cantiga, situaba a xente, estudiábamos ben cales eran os puntos que eran importantes dentro da narración. E isto que pasaba? Que por poucas palabras que collera o público xa estaba situado. E notábamos perfectamente que cando se cantaba a cantiga estaba funcionando, a narración funcionaba, porque tiñan lugares de apoio onde agarrarse. E iso fai funcionar a música. Iso é moi, moi importante. E moitas veces é máis importante que a correcta transcripción dos valores das notas. A música chega, ou a historia chega, que é o que importa. Logo, tamén hai que entender o que estás contando, é dicir, que son esas historias, como son. É que a Virxen que é moi boa, ven por aquí e tal. Esta cantiga é a cantiga 42, esta que se está a ver aquí, é unha das típicas historias das cantigas da Fosa de Cima. É dun home que, por facer unha broma, xogando a pelota, como vemos aí, que está xogando a pelota, que xoga, que menciona a cantiga, non é o fútbol, é unha especie de béisbol primitivo que se facía, según contan, en terras de Alemanha, e que por non estropear un anel que lle dera a súa novia, puxo o anel no dedo dunha imaxen da Virxen que estaba en aquel momento casualmente na porta da iglesia por unhas obras que se estaban facendo na iglesia, e para non estropear o anel o puxo no dedo da Virxen e fixo unha parodia, unha farsa, unha especie de, bueno, como que lle pedía a man a Virxen, como era unha especie de promesa de matrimonio a Virxen, e todo por facer unha broma cos amigotes que estaban ali a contar. Que pasa? Que logo o rapaz recuperou o anel, marchou para casa, un tempo despois casou a súa novia. A noite de bodas, a Virxen, como unha amante celosísima, apareceu, sacouno da cama e dixo que facía yacendo con outra muller ali, que el prometera, fixera unha promesa que ela reclamaba esta promesa que salía inmediatamente dali. E o tipo, pensou que era nada, que estaba soñando, e recreou o episodio da cama e voltou a Virxen cada vez máis furiosa e realmente o sacou da cama, non? Esta é a Virxen, non é boiña precisamente, non? Outras historias, son dun clérigo, esta é a cantiga 11, é dun clérigo que cruza constantemente, está en París, e cruza o río, un barqueiro, está constantemente pasando o río Sena. Por qué? Porque de outro lado, posiblemente la Rive Gauche, estaban os prostíbulos. El era moi aficionado. Entón, o que facía era, antes de irse ao prostíbulo, rezaba a Virxen para ter un bon trayecto no barco. Nunha desas, o barco afunde, que está no fondo do río, entón el pide a Santa María que lle acuda, pero que fai Santa María? O deixa 3 días no fondo do río morto,
E aos 3 días digo, bueno, xa é bastante, o recupera, ese é o milagro, que o recupera despois de 3 días morto. Pero estuvo morto ali 3 días e tuvo que roer. E temos outras, como por exemplo, esta que é famosa cantiga da abadesa Preñe, donde unha abadesa, que era moi estricta cas súas monxas, ten un desliz cun comerciante que lle traía as cousas ao convento, e ela tuvo un desliz, e quedou encinta. Entón, bueno, ela era moi devota de Santa María, que é a característica de todos estes pecadores. Que fai Santa María? Pois fai unha especie de aborto antes de tempo. O sea, chega, abre o ventre a muller, saca o neno, o neno o despacha, o sea, di que, bueno, que o manda para que os monxes de Claraval, as outras monxas que estaban conspirando e que denunciaron a abadesa ante o bispo, que fan, bueno, pois que o bispo chega ali indignado, a ver, e lle pide a monxa, a abadesa, que denúa para ver como está, e ve que non hai nada ali, porque a Virxen era tamén unha ciruxana moi boa, unha gran curadora sanadora. Nada, o bispo ten que dar media volta, retirarse e decir que ali non hai problema ninguén. É dicir, as historias son truculentas, pero de largo, moitas delas. Entón, eso é o que estamos contando, eso ten que reflexar tamén na interpretación. A interpretación non pode ser algo aséptico, é algo que simplemente estamos coa música ou preocupándonos de se isto se fai con instrumentos ou sin instrumentos. O que hai detrás é moitísimo máis potente, o que é toda a historia que se ten que contar. Logo está o tema da notación. Aquí xa é moi complicado como se chega á interpretación. Como ben decía Carlos, hai moitas formas de abordarlo. Eu personalmente teño a miña forma de traducir a música a valores. Eu creo na música mensural, creo que realmente a música non ten un ritmo libre, xa dixen eu que penso que é a opción dos vagos. Hai que traballar, hai que descifrar se a propia métrica do verso está respetada e escrita, porque non vai estar unha métrica da música respetada e escrita, non me entendo, o sea, o verso sí, é a música que se preocuparán tanto de escribir con tantos signos, non. Non, aí hai algo, aí hai un ritmo. No meu caso é un sistema complicado. O primeiro é respetar escrupulosamente a acentuación prosódica, isto é a clave de todo, porque aí é onde temos nos unha ferramenta fundamental para entender o que hai. Isto é algo que facía Carlos moi ben, tamén, aprendino del. As súas transcripcións eran sempre con unhas acentuacións perfectas, a prosodia. O que introduzco eu? Introduzco que, aparte dos modos rítmicos que temos no propio verso, hai uns modos rítmicos subyacentes que eu trato de encontrar, e que moitas veces non coinciden cos modos do texto, pero sí me permiten regularizar a acentuación prosódica. Isto é algo bastante complicado de entender. Hai algunha cantiga que guiándome un pouco por lo que son outros modelos de música monódica, paralelos etnográficos, o sea, formas de facer música monódica que hai en todo o mundo, eu guíome un pouco por las maneiras de facer. Que é o que fai a música? A música monódica. A música monódica non pode facer acordes, e non fai polifonía, non ten a posibilidade da sorpresa, da variedade dos acordes cambiantes ou do contrapunto, non o temos. O que temos coa música monódica sempre é a variedade rítmica. Entón, que hai na música monódica de prácticamente todas as culturas? Polirritmia. Ritmos complexos, ritmos que sorprenden, ritmos que te están movendo e que te están sacando. Entón, como son estes ritmos? Bueno, temos moitos exemplos, non? Por buscar algo contemporáneo que sí conocemos, que é contemporáneo de Alfonso X, ainda que de outra cultura moi distinta, temos todo o que é a música Garnati, ou a música do norte actualmente do norte de África, pero que era a música do sur de España, en tempo de Alfonso X, son as nubas marroquíes, arxelinas e incluso tunecinas. Podemos comparar e ver as variedades rítmicas que eles teñen. Temos un muestrario maravilloso, ali podemos escoller todos os ritmos que eles utilizan. Que pasa cas nubas? Aquí se fala moitas veces da influencia da España destas culturas, de Alfonso X,
los judeus, os árabes, os cristianos, se parecía, bueno, se vende ahora a cousa como que se estaban dando besos todo o día, que se querían moitísimo, que colaboraban, se intercambiaban cousas, todo. Pero, bueno, non exactamente así, realmente, non? O sea, convivían, mellor ou peor, había moitos problemas, a cousa acabou fatal para os moriscos e para os judeus, evidentemente fatal, acabou. Pero sí que é certo que en caso de haber algún trasvase cultural e musical, é máis probable que o mundo cristiano influíra no mundo árabe que o mundo árabe influíra no mundo cristiano, que era o que se pensaba hasta ahora. Fanse moitas cantigas de forma arabizante, normalmente estou fan moito as culturas sajonas, porque para eles é máis exótico facelo así, nos norteamericanos tamén o fan a veces así, incluso chaman a xente do norte de África para interpretar as cantigas. Bueno, eu creo que isto non é así, hai motivos para pensar que non é así, o diré agora, e un deles é que as nubas, todas as nubas, o repertorio completo, son 20 e tantas nubas, usan as escalas cristianas e non utilizan as escalas árabes. Aquí temos o estribillo que decía: entre todas las virtudes que a Virgen son dadas. É un ritmo 10, é un ritmo moi típico da música Carnati, é unha base sobre algo, unha estrutura que ten 8 sílabas, 8 sílabas, 8 sílabas, 7 sílabas. Sobre isto se pode traballar. Logo, temos que ter moi en conta o que son os instrumentos tamén, como influyen, vamos a presentarnos en público, como facemos cos instrumentos.
Os instrumentos, afortunadamente, xa gracias a todos estes proxectos de investigación, proxectos que fixéronse porque temos cousas aquí en Galicia como son non só o Pórtico da Gloria, pero fundamentalmente o Pórtico da Gloria, pero tamén o Palacio de Xelmírez, tamén o Mosteiro de Carboeiro, tamén Porto Marín. Temos unha enorme cantidade de representacións de instrumentos medievais, está claro que os séculos XII, sobre todo XIII, aquí foron gloriosos para a música, porque senón non teríamos tanto, además que non son instrumentos ficticios, son instrumentos extremadamente ben representados, está moi claro que os escultores que os fixeron sabían moi ben o que estaban facendo e sabían perfectamente como eran os instrumentos, o cal nos fai sospeitar que estes escultores eran eles mesmos os constructores de instrumentos, porque tal como están feitos os instrumentos, é un traballo máis de escultura que do que modernamente se considera a lotería, ou sea, a construcción feita de pezas. Aquí traballamos máis con bloques de madeira esculpidos. Entón, quen podía facer? Os escultores, os do pórtico, os mellores, eles podían facer isto, sabían, por tanto, exactamente como eran os instrumentos. Eles non tiñan que mirar algo e copiarlo, non o copiaban, o facían exactamente como sabían que era. O mesmo que se lle pides hoxe en día a un guitarrista que te dibuxe a súa guitarra, posiblemente, se é bom ou é mal dibuixante, non ten importancia. Ele vai poñer a cella no seu sitio, a ponte no seu sitio, o número de cordas exacto, os trastes como teñen que ser, e posiblemente o dibuxe malo, pero os elementos que compoñen o seu instrumento están todos, non falta un. É o mesmo que pasa no Pórtico da Gloria en outros lugares, que hai pequenos detalles que dices tú, por que se molestou en facer isto? Bueno, non se molestou, molestaríalle eliminar cousas que ele sabe que están aí, detalles que ele sabe que están aí. Destos instrumentos, o que si vemos moito que o que é importante é unha correcta montaxe e afinación. Isto é fundamental, porque instrumentos con arco e con cordas hai moitos, pero como se tocan, como se afinan, como se utilizan, como van as cordas dispostas, que colocación teñen. Moitos dos instrumentos que se ven en grupos do mundo, instrumentos medievais, teñen unha forma externa moi parecida ao que vemos aquí, pero realmente non teñen absolutamente nada que ver con isto. Son como violines disfrazados, por exemplo, no caso de que sean instrumentos de arco, é un violín disfrazado, pero se vamos realmente a mirar as afinacións que coñecemos, por exemplo, Jerónimo de Moravia, un monxe que no final do século XII tivo o detalle de deixarnos nos seus tratados de música, que realmente intentou explicar toda a música que se facía no París, vamos, en Notre Dame da súa época. El explicounos 3 afinaciones para as violas que temos aquí. E desas afinacións, traballando sobre elas, chegamos a este instrumento que vemos aquí, que é o último grito, o canto do cisne destes instrumentos. É dicir, están lonxe no tempo, pero tampouco están tan lonxe no tempo. Isto que se chama unha viola, en galego, do século XIII, chamase viola. O sabemos porque Afonso X deixounos unha cantiga onde aparece o xogar tocando este instrumento e repetidas veces a palabra o xogar tocaba na viola. Con isto xa sabemos que se chama así, cousa que non é tan habitual, pero instrumentos acompañados do seu nome. Hai moitos instrumentos que non sabemos como se chaman na historia medieval. Este si o sabemos. E destos instrumentos que teñen esta característica corda externa e as características cordas en grupos de dous. Isto vemos dun extremo a outro de Europa. Este é o instrumento triunfante, o instrumento de todos os soglares xunto coa cítara. Son os dous instrumentos que tamén aparecen aquí nos cancioneiros medievales galegos, mencionados moitas veces. Hai o término violar, que tocar a viola, e o término cítolar, que tocar a cítola. E aquí temos estes dous instrumentos. Eu así non sei tocar este instrumento, que é a forma propia de tocarlo, pero podo tocarlo no xeonllos, máis ou menos isto é así.
instrumento permite ao xoglar con o seu acompañamiento sempre tocando moitas cordas á vez, un mínimo de 3 cordas á vez, incluso 4 e incluso 5, e gracias a que esta pequena peza que hai aquí, que non ten moita importancia, a ponte chamase, é moi plana. Entón, iso permite que cando poñemos o arco demos moitas cordas á vez. Isto que é un pouco como organistrum, as cordas montadas na roda sonan todas á vez. Isto é unha variante deso, é un instrumento con bordóns e que se autoacompaña, cousa moi útil para un xoglar que vai dun lado a outro, que moitas veces ten que tocar el solo, e cantar e tocar e facer todo á vez, non? Estos son os típicos instrumentos medievais, é a lógica. Se están afinados con unha das afinacións, como este, con unha das afinacións que propón Jerónimo de Moravia, temos este resultado. Con outras afinacións temos outro, pero sempre vai ser un instrumento autoacompañante e que permite facer este tipo de música. Isto é fundamental para entender a música medieval. Te ata a determinadas alturas de son, non podes salir delas, porque esta é a característica desto. É dicir, non é como un violín que pode tocar en calquer tonalidade, non, ti tens que apañarte con isto. Pero con isto que tes moita riqueza de sonido, tes moitas notas sonando ao mesmo tempo. Xa nos vamos facendo un pouco a idea do que andamos buscando, non? Suceden cousas, non? Isto é música monódica, pero hai un montón de acordes aquí metidos. Isto de que deriva? Non deriva dun concepto intelectual. Non é que o músico pense isto, non estaba pensando nos acordes que están sucedendo. Isto ven de algo moi instrumental, que é a posición dos dedos. Ou simplemente deixar o dedo posto cando estás tocando e a partir dese momento van aparecendo os acordes un detrás de outro simplemente porque eu pisei esta corda e non soltei o dedo, o deixei aí. E aquí empezan a aparecer as segundas, empezan a aparecer as terceiras, empezan a aparecer as cuartas, empezan a aparecer de forma casual, non exactamente aleatoria, pero si dunha forma moi casual empezan a aparecer moitos intervalos, moitos acordes e moita polifonía. Eu sospeito que moito da música polifónica medieval surdiu tamén do uso do que facían os xograres que estaban moi denostados, que realmente o seu traballo era un traballo manual e por eso estaban denostados, porque o traballo manual que hoxe en día ainda está moi mal visto, porque é así. Pero, sin embargo, na Edade Media estaba moito peor visto todavía, curiosamente, non? Pero era certo que o feito dos dedos, o traballo manual, fixo moito pola polifonía. Isto que pasa? Xa estamos indo, ao meu entender, este é o camiño para chegar ao estilo, é un dos camiños para chegar ao estilo. Como podemos facelo? Sabendo que así ten que sonar, sabendo que a monodia non é monodia pura e dura. Na música que decía antes, nas nubes, na música Garnati, isto tamén sucede, pero sucede por outra vía, sucede por acumulación. Son moitos tocando, e cando son moitos tocando, improvisan e sale toda esta polifonía dunha forma casual. Aquí sucede xa con un solo instrumento, porque aquí utilizamos bordones, cousa que non se utiliza, por exemplo, na música árabe. Os bordones son unha característica normalmente moi europea, tamén da India, pero non é tan común como parece.
dos instrumentos e das instrumentacións, hai que ter en conta tamén o que se dice da música árabe, non? Outra cosa que a mí me interesa, interpretacións así tirando árabes ou tal, realmente non parece que foran así as cousas, non? Xa o dio, bueno, arcipreste de Ita, non? Varios comentaristas máis falan de a lo moro, a lo morisco non le conviene la citola, ni le conviene el odrecillo, ni le conviene, es decir, en estas enumeracións que fai o arcipreste de Ita en concreto, fai moita enumeración de as diferencias que hai entre a música morisca e a música cristiana. E as plantea como, é lóxico, como mundos diferentes, mundos aparte. As influencias que podía haber entre unha e outra, pode que sí, pero non é unha cosa que debe ser tan habitual, por moitos motivos. Unha por prexuicios, diferencias religiosas, pero tamén por un simple feito musical. É como se en México se fan rancheras, hai un mariachi facendo rancheras, en Buenos Aires temos un grupo facendo tangos con bandoneón, violín e piano. É dicir, como influyes unha cousa con outra? É un pouco difícil, cada un está no seu, facendo ese estilo que é moi marcado e moi forte. Na música occidental, o que facemos nós, as salas de concertos, isto como realmente é moi decadente, está moi perdido, é unha música que, digamos, que se considera moderna, pero é do pasado, prácticamente toda a música que se fai en salas de concertos do século XIX, pois realmente temos un pouco un desfase en canto a este tipo de cosas, pero aqueles estilos que están vivos e que funcionan, eu que sei, a música salsa, algunhas músicas tradicionais como flamenco, ou estilos moi marcados como decía o tango, bueno, hai miles, ou música de Mongolia, este tipo de cousas non dudan, eles fan eso porque é exactamente iso que hai que facer. Empezar a pensar en facer mezclas e tal, xa ten que ser algún músico que pense moito, que teña con moita intención e que salve todas as dificultades que hai para poder achegar ou recrear algo combinando estilos tan diferentes. Experimentos como que se fixeron en Alemania, conxugando a música barroca italiana e a música francesa, que estaban pelexados totalmente os estilos e tal. Isto vostes que ter a tipos como Händel ou Bach ou Telemann, tipos xeñais que o plantexan e que din, bueno, vamos a facelo, pero teñen que facelo así, sentándose e facelo, non é tan fácil. Creo, non sei se me estou estendendo moito, porque eu vou escape libre, non sei, que hora temos? 3 minutos. Quedan, non? 3 minutos. Pois entonces eu penso que o mellor é acabar dentro desto, máis ou menos, isto é a fundamental do que eu pretendía explicar, como aproximarme dende puntos de vista que son colaterales á interpretación das cantigas. Vamos a facer unha peciña que hemos preparado, que é unha das prácticas máis habituais de Alfonso X, como antes dixen, que era o contrafacta. Entón, tendo en conta que estamos en San Simón, que claro, Mendiño escribiu moito acerca desta isla, evidentemente, non? Vamos a facer un contrafacta da cantiga 340 de Alfonso X. Moi ben, perfecto. Que é Virgen Madre Gloriosa, é unha cantiga das de Lor a Virgen, é un contrafacta, esta cantiga, dunha canción francesa, de Guillermo, bueno, hai varios autores, de Guillermo IX da Aquitania, por exemplo, e tamén dos Reis Gloriós, é unha cantiga da que se fixeron moitos contrafacta, Alfonso X fai o seu, Virgen Madre Gloriosa, e nos fixemos un contrafacta para facer a única cantiga de Mendiño que casualmente fala unha e outra vez da illa de San Simón e que non ten música, non sabemos a música, pero creo que facendo este contrafacta non estamos moi afastados da práctica que a Mendiño seguramente lle parecería ben.